vos vou falar sobre Ledicia Costas. Ledicia Costas Álvarez naceu o 19 de setembro de 1979. A pequena biografía. Ledicia Costas naceu en Vigo, España. Estudiou Dereito na Universidade de Vigo. Escribiu máis de 20 libros centrados na literatura infantil e xuvenil. Posicionou a literatura galega no ámbito internacional coas súas obras. Obra xeral, Escarlatina, o Cociñeiro de Funda, foi a obra máis famosa porque por esa obra gañou un premio. Xénero literario, novela, poesía e narrativa. Premios: Premio Merlín, Premio Narxelio, Premio ALG, o Premio Lazarillo ganou, o deron 3 veces. Conto que lin eu, Escarlatina. Escarlatina está moi ben. Gusta o toque de inframundo, as aventuras e os nomes dos defuntos. Curiosidades: ten unha colección de fotos de cementerios de moitas cidades. Tivo un avó, chamábase Marciano, como el de volver á biblioteca. O seu profesor de matemáticas dixolle que cambiara a forma de escribir. Era demasiado poética. Unha profesora fixolle un examen, un libro, sacou un 0. O peor é que só había lido. A bibliotecaria na biblioteca non fixoulle libros. Hoxe, a biblioteca ten o nome de Ledicia Costas. Nos restaurantes, os seus menús favoritos son os infantís. E agora, un marcapájaros para los en clase. Muchas gracias. Aquí a miña exposición. Ola, chámome Efe e vou falar sobre Rosalía de Castro. Rosalía naceu o 23 de febreiro de 1837 en Conxo, Santiago de Compostela. Súa infancia pasou nas vilas de Otoño e Padrón. No ano 1856 marcha a Madrid, onde vive cunha comá e comeza as súas obras co libro de poemas La Flor, 1857, e La hija del mar, 1859. No ano 1858 cásase con Manuel Murguía. 1859 regresa na Galicia, onde vive de forma nómade cos seus 8 fillos. Cando Rosalía publica Cantares galegos, empeza o principio dunha nova era que se chama Rexurdimento, que cando os escritores empezan a escribir as súas obras en galego. Rosalía era unha escritora profesional que atendía as obrigas entre Castela e Galicia. Tiveron problemas económicos por a falta de estabilidade do traballo do seu marido e por a frase de saúde de Rosalía. O 15 de xullo de 1885, un cancro remata coa vida de Rosalía na localidade de Padrón. As súas obras, esta escritora escribiu poesía e novela. As súas poemas foron Cantares galegos e Follas novas. Despois os libros que foron poemas. En castelán escribiu La Flor, A mi madre y En las orillas del Sal. Después las novelas fueron La hija de mar y El caballero de las botas azules. Ahora las curiosidades. Chamábase María Rosalía Rita. Era unha persoa enfermiza. Foi a primeira muller galega que escribiu sobre o feminismo.
En España existe un reto de 300 rúas con seu nome. Un avión loce o seu retrato. 20.000 mulleres no mundo chamanse Rosalía. 2015. Foi protagonista de Google polo seu aniversario. Celebrase o Día das Letras Galegas o 17 de maio pola primeira publicación de Rosalía, Cantares Galegos. Ata aquí chegou a miña exposición e espero que te gustara.